E nos continuamos agora neste Malas Artes con música. Falando de música e coñecendo xa o noso grupo da semana. Eles son Juanito Brothers e a súa especialidade é o hip hop. Veñe de presentarnos un novo disco que leva como título Los Colegas Paletos. Un novo disco e o seu último traballo no que nos presentan novos ritmos que de seguido descubrimos na seguinte reportaxe da nosa compañeira Lola López. Juanito Brothers xurde en 2003, somos uns amigos de toda a vida que leva facendo rap toda a vida e decidimos facer un grupo en casa de un amigo, eso no 2003 e ata agora. Levamos agora seis discos con este, primeiro dous maquetas, unha demo, un EP, un LP, outro EP e agora pues, estamos presentando Los Colegas Paletos, que é o noso último traballo. Todo acaba, nuevos tiempos llegan. Eu sinceramente creo que Juanito Brothers, calquera que o vai a escoitar o has escoitado antes, soa Juanito Brothers, que é do que estamos moi orgullosos e moi contentos. Lagartona, estás muy bien y sabes bien dónde escoger. No buscas placer, los billetes lo único que te hacen correr, porque ella le gusta fardar. Nos caracteriza o humor, nos caracteriza moito a sátira, o humor negro, tal vez. Humor moi galego, creo. Aunque facamos os temas moitos en español, outros en galego, o noso humor, ou nosa peculiaridade tamén que somos moi de aquí, e nos gusta moito vacilar o rap e vacilar. Eu creo que nosotros, máis ou menos, vacilamos bastante. Música disco, ya me has visto echándole un dancing, así pa' esto, más alcohol. La fiesta está que arde sin control, bebiendo gasolina, tercera dimensión. Hai de todo, evidentemente. Hai temas vaindo desde o que sair de Santiago para ir a traballar fora, dende o que estar moi pedo nun garito e que che pasan cousas, de todo. De todo. Eu creo que mellor que o escoiten e que despois me conten a mí de que van os temas. Una de todas conmigo que raja. La noche es larga, yo estoy dispuesto de continuar aunque me quede medio muerto. Estoy sin pasta, no tengo nada, sigo de fiesta mientras quede pa' fumar. A evolución foi moi boa, evolucionamos moito no que é a profesionalidade do traballo que facemos. Antes era moi cutre, pouco a pouco hemos conseguido facer traballos con unha calidade profesional. Che pode gustar ou non che pode gustar, pero a calidade está aí. La piba y carretera con mi gato, la cartera, todo pasa, todo llega, meses contra cuerdas, rentas que no acaban, rentas que no acaban, sin curro, ni ganas de seguir haciendo nada. Sempre tiramos un pouco dos videoclips do humor e agora que facemos un videoclip que fixemos en croma, moi sinxelo, e intentamos que o bonito do videoclip sea a actuación miña, por decir de alguna maneira como actor, pseudoactor, guión rapero, non sei como chamalo, e intentamos que lle guste a xente. O sea, a calidad do vídeo é moi boa, pero teño que velo e que me conten. Necesitamos da xente para poder seguir facendo isto. Eso é a única preocupación, pero o que é facer música para xente, facemos música para nós mesmos, o primeiro, para pasalo ben, e despois se a xente nos escoita e lle gusta un pouco isto, e eles tamén fan que isto poda seguir adiante, pois de maravilla.
Moitísimas grazas, Juanito Brothers, e a continuar colleitando moitos éxitos no mundo do rap en Santiago de Compostela, en Galicia e, como non, tamén a nivel nacional.